Bueno, vamos dar comezo entón a esta sesión extraordinaria do Pleno da Corporación Municipal de Outes e, bueno, basicamente a sesión é extraordinaria porque precisamos aprobar antes do día 15 o expediente do POS adicional 1, que é o POS gasto social, posto que este ano pois, a data límite que nos pon a Diputación para aprobalo é diferente a do POS ordinario, como soía ser habitual, quero dicir, soía ser todo xunto. Este ano non é así. Ben, aproveitamos para levar outro punto ademais. O primeiro punto, por tanto, é a aprobación da participación no Plan Provincial de Cooperación, POS Plus, e a aprobación do POS adicional 1, como dicía antes, para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. E a proposta que se fai, bueno, xa teñen vostedes dende a comisión, basicamente dedicar estes recursos, que son un total de 73.588,48 euros, para dúas finalidades. Unha para financiar axudas de emerxencia social que poideran, bueno, pois, precisarse ao longo do exercicio, e dous, para reforzar tamén, con certo carácter extraordinario, o gasto do SAF, do Servicio de Axuda no Fogar, porque se nos abre esta posibilidade, dado que, bueno, pois este gasto vai sufrir un incremento importante previsiblemente, bueno, case seguro, nos próximos meses e exercicio, non? No próximo exercicio derivado do novo contrato, pois, da nova licitación deste servizo, non? Bueno, pouco máis. Ten a palabra o Grupo Popular. Boas tardes. Bueno, en primeiro lugar, queremos adiantar o noso favor neste punto, porque pensamos que a dedicación de recursos económicos destinados aos nosos veciños máis desfavorecidos sempre é benvida. Non obstante, quixéramos facer unha puntualización con respecto ao reparto de asignación de fondos por parte da Deputación, xa que ben, se este ano se incrementou o POS para obras e servicios en máis dun 55%, o incremento do POS adicional e para servicios sociais só se incrementou en menos dun 1%. Pensamos que este incremento non é suficiente dadas as características dos concellos rurais de Galicia, con moitas necesidades neste sentido e coa poboación moi avellentada. E aproveitamos a ocasión para pedirlle á Deputación que no futuro teña en conta esta casuística. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, non sei se queren añadir algo ao BNG. Sí. Hola, moitas gracias. Respecto ao argumento do Grupo Popular ao respecto do gasto do POS social por parte da Diputación, gustaríame indicar que os gastos aos que os dedicamos no Concello de Outes e en moitos dos concellos desta provincia son para o SAF, e o SAF é unha competencia que é exclusiva da Xunta, non tería por que asumir o Concello eses gastos, e a Xunta só aporta unha cantidade moi pequena que temos que compensar coa aportación que nos fai a Diputación. Ademais, quero recordar que todas as aportacións da Diputación en POS, tanto no POS social como no POS de obras e servicios, son criterios obxectivos que se reparten entre todos os concellos da provincia con os criterios de poboación e de dispersión demográfica. Entón, todos os concellos podemos saber que cuantía nos corresponde nese POS cada ano. Algo que nos gustaría tamén que desde a Xunta se fixera, porque os repartos dos orzamentos da Xunta teñen un criterio que non conocemos ninguén e non veñen a todos os concellos por igual. Polo tanto, creemos que as aportacións da Diputación o que temos é que agradecelas e contar con que eso, se pudéramos non dedicalas ao SAF, teríamos moito máis ao que dedicalas en servicios sociais. Mais nada. Moi ben, quero engadir, si, Partido Socialista. Si, boas tardes. Eu quero aproveitar a solicitude do Partido Popular para facer extensiva a miña solicitude á Xunta de Galicia a que equipare os precios por hora que abonan no servicio de axuda ao fogar, que o equiparen o da Diputación da Coruña, porque efectivamente abona
máis en precio por hora que a Xunta de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Bueno, moi ben. Bueno, pois se lles parece ben, non sei se quere comentar algo máis. Bueno, pois se lles parece ben, vamos proceder a votación deste punto. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Ben, o segundo punto é a formación de inventario de bens municipais do Concello de Outes. Bueno, como vostedes saben, o Concello de Outes non tiña formado, non tiña como tal un inventario de bens municipais e, bueno, pois derivado dun programa que ten a Deputación da Coruña para facilitar aos concellos a formación deste inventario, bueno, pois o Concello de Outes aderiuse a este programa e finalmente o resultado é pois, que xa temos un inventario de bens municipais. Por que é importante o inventario? Bueno, por varias razóns. Primeiro, porque é obrigatorio por lei. Bueno, como tantas outras cousas que son obrigatorias, pois moitas veces moitos concellos, a maioría dos concellos seguramente non contaban con el, non? Segundo, porque nos dá maior seguridade xurídica pois, en todos os aspectos, pero, por exemplo, a hora de acreditar a propiedade de determinados bens, polo momento, pois, o que se facía era con a certificación de que ese ben aparecía no catastro en nome do Concello, non? Bueno, isto ten máis solidez, evidentemente, inda que non como tal, logo do que das consultas que fixemos como tal, non sustitui nin ten o mesmo valor que o registro da propiedade, pero aínda así é evidentemente importante a parte de obrigatorio telo. En terceiro lugar tamén, dende o punto de vista contable, bueno, fai que as operacións contables e a contabilidade municipal, bueno, pois tamén sexa pois máis sólida, non? E isto tamén vai implicar, por certo, que cada ano, bueno, mediante un programa que pon a disposición a Diputación para os concellos, se vai a actualizar os valores dos propios bens a medida tamén que se fagan investimentos nos mesmos, non? Dicir, eso sí, que é un documento vivo, que é un documento que pode conter algunha imprecisión, pero é un documento que pode e vaise mellorar co paso do tempo, vale? Ten a palabra o representante do Grupo Popular. Ben, a nós parecenos ben que se faga un inventario dos bens do Concello, desde logo, pero que se faga con maior rigor posible. E polo que pudemos ver deste extenso documento detectamos algúns erros e varias dúbidas. Por exemplo, aparece como ben municipal o edificio de Adibismur, o tanatorio de Ceilán, unha edificación en Tins que semella ser o coberto de algún veciño, e na ficha do punto limpio aparece unha edificación dun particular. Non atopamos ningún muiño neste documento, nin os do Paseo do Río Tines, nin o do Albán, nin ningún outro. Con respecto aos datos que figuran neste inventario, no referente ás datas de adquisición de determinados bens, esta non se corresponde nin por asomo coas reais, por exemplo. O Centro Náutico Francisco Rama Fufú aparece con data de adquisición do ano 1920. Sede do Clube de Remo Tasamar, 1939. Edificio Banda de Música, 1954. E o mesmo sucede con distintos vehículos que si poseen unha data determinada de adquisición e que non se corresponde tampouco coa realidade, ni sequera co ano de compra. No referente aos importes de adquisición, tamén é evidente que os datos que se consignan non son reais. Por exemplo, unha desbrozadora de martillos que aparece no documento cun valor de adquisición de 90.000 euros, se isto é como sospeitamos, unha peza que se adquiriu aproximadamente no ano 2017, se é certo que se fixo aproximadamente ese investimento, pero cos 90.000 euros comprouse ademais un trator e dúas desbrozadoras. Isto dicímolo porque que nós saibamos, vostedes nos últimos 6 anos non compraron ninguna maquinaria pesada de rozar, agás un cortacésped que, bueno, foi bautizado polo concelleiro don Antonio Camaño como o Ferrari. En fin, se facendo un lixeiro repaso do documento puidemos detectar estas dúbidas, lévanos a pensar
que se afondáramos máis no tema, comprobando máis propiedades encontraríamos moitas máis anomalías. Queremos pensar que vostedes, antes de recibir este documento e traelo ao pleno para a súa aprobación, polo menos unha ollada botaríanlle. Non. Parece-nos raro de que ser así non detectaran todas estas anomalías. O señor alcalde dixo na comisión informativa, parece que o recordou agora, que se era un documento vivo, pero que en calquera maneira semella que de principio non presenta moi boa saúde, polo que consideramos que non se pode aprobar un documento que xa de principio se presenta con erros coñecidos. Entendemos que haxa pequenos erros e poden corrixirse ao longo do tempo, pero estamos falando de erros moi grosos, e que demostra que non se confeccionaron coa debida rigurosidade nin vostedes lle botaron nin unha mínima ollada. Consideramos que este pode ser un documento útil, desde logo, sempre que estea ben feito, pero se contén erros como os que vimos a referenciar, non se pódese converter nun arma de dobre fío que leva a equivocacións e problemas a hora de utilizalo como referencia para acreditar a titularidade dos bens municipais. Por iso pensamos que antes da súa aprobación debíase revisar e corrixir os erros xa coñecidos e os que máis que probable que se atopen despois dunha revisión máis concienzuda da que presumimos que se fixo ou non por parte do Goberno, polo que anticipamos tamén a nosa abstención. Nada máis, moitas gracias. Rematou? Sí. Ten vostedes algo? Vamos a ver, como comentei no seu momento, efectivamente é un documento vivo, é un documento que é preciso ter, vale? Moitas veces é máis adecuado ter un documento que amosa que ten imprecisións, que ten determinadas problemáticas que se poden rectificar, e vanse rectificar aquelas que sexan necesarias, pero é importante telo. Iso pasa algo moi parecido co Plan Xeral. O Plan Xeral actualmente vixente é un documento que contén moitísimos erros, que ten moitos problemas, pero ter un Plan Xeral é moi importante. O que non é posible no Plan Xeral, lamentablemente, é modificalo da forma, digamos, tan directa, tan fácil, como é neste caso. Por lo demais, efectivamente, pois o período e o prazo polo que se fixo este inventario, que lle foi encargado por parte da Deputación da Coruña a unha empresa concreta, pois seguramente se podía ter feito con máis diligencia e con máis detalle, iso é así, pero temos este documento, eu creo que aprobando este documento hoxe, o que podemos é enmendalo, melloralo de forma xa inmediata. É perceptivo, iso sí, aprobalo, eu creo que debemos facelo, aínda con estes erros, e poñémonos, eso sí, enseguida, de forma inmediata, na labor de corrixir cuestións que poidan corrixirse. Eso eu creo que é o máis prudente neste caso. Teñen vostedes algo que comentar? Nada máis. Bueno, pois procedamos entón a votar. Votos a favor? Abstencións? Apróbase o documento cos votos a favor do Grupo de Goberno e coa abstención do Grupo Popular. Bueno, incorporouse... Votou vostede, sí. Vale, pois con isto damos rematado este pleno.